Un soldado a casa se regresó, en medio enfermo se curó, e non hai traballo no bosque da choiva. Un desamparado se salvó por causa dunha boa acción, e hoxe ninguén o repudia. Aleluia, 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 aleluia. Un ateo que conseguiu creer, un faminto hoxe ten de comer, e doaron ao igrexa unha fortuna. A guerra pronto rematará, e no mundo por fin reinará a paz, non haberá miseria algunha. Aleluia, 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 aleluia. Porque a norma sexa o amor, e non goberne a corrupción, senón o mellor da natura. Porque Deus nos proteja do mal final, porque un día podamos escarmentar